Un vello afable cabelo cano. Rexe os banzos, arruxidos de subversión discreta, abre portas de arrecendo a volumes tan antigos, tan coetáneos. Un país sen máis dono ca memoria insistente da existencia. Eu tiña unha relación especial con el. A verdade é que de todo o grupo de Galaxia, que coñecín a todos, claro, pero con quen tiña máis relación era con Del Riego. Cando eu o coñecín, a min impresionábame moito, porque había unha cousa que despois vin escrita por parte dun académico da Real Academia Galega, que é Xesús Ferro Ruibal, no que nunha homenaxe a Don Paco, el di: na retina de Don Paco vense os devanceiros. Un decatábase de que esa persoa era a memoria viva do século, do galeguismo, do nacionalismo. Realmente Vigo foi moi importante para él e para nós, para a cultura viguesa. Primeiro por estar aí Galaxia, por todo o que se facía ao seu redor, presentación de libros, a Penzol fundamentalmente tamén. Hai un dato que non sei se coñece moito, el foi o home bo nos conflitos de Citroën. Cando os sindicatos non se poñían de acordo coa empresa nas reivindicacións, iba Paco e conseguía que se puseran de acordo. Logo era un home moi amigo da vida. Iba todos os domingos a Balaídos con Puro, ali a ver o partido, e integrábase coa xente, todo o mundo coñecía a Paco. Eu trateino moito, non? E se algo caracterizaba a Paco del Riego era o seu entusiasmo. El nunca se rendía. Sempre vía ao lado, sempre vía a botella medio chea e hai que seguir enchendo. Agora, ca perspectiva, por exemplo, ca perspectiva de 25 anos dirixindo a revista Grial, dirixindo esta biblioteca, a Fundación Penzol, o seu traballo na Fundación Penzol, etc., e pensando na situación negra e pesimista que ven de describir, como ve hoxe a realidade do país? Eu confío con optimismo no país e na súa cultura a longo plazo. As solucións inmediatas non parecen claras, indudablemente, pero eu teño grande esperanza nas novas xeneracións. Paréceme que alarga estas novas xeneracións, unido ao labor que se ven realizando nos centros docentes, co ensino do galego, co ensino das disciplinas que se refiren a Galicia, que o futuro é prometedor. Eu coñecino 3 anos antes del falecer aquí na Fundación Penzol e vin a facer unha entrevista porque estaba realizando a miña tese de doutoramento sobre a editorial Galaxia e, bueno, pois durante os venres de 3 anos pois foi a miña compañía e eu a súa. Na historia do meu vivir ten cobrado especial protagonismo a Fundación Penzol. Foron horas, días, meses, anos os que lle consagrei ininterrompidamente, identificado cos obxectivos que moven o seu existir. Este lugar é o despacho que foi desde o ano 1985 ata 2000, ata finais de 2009, o despacho de Francisco Fernández del Riego como director da Biblioteca Fundación Penzol. Xa é coñecido que ele era unha persona extremadamente meticulosa na súa orde. De feito, se observase esta mesa en este momento, se pudese darse esa circunstancia, estaría completamente horrorizado. Tiña unha mesa pulcramente organizada, donde ademais non permitía, non lle gustaba que lle movesen nin o máis mínimo elemento. A
Fundación Penzol non se pode desvincular do proxecto de Galaxia. Fermín Fernández Penzol a Bandera, o que acumulou, quen foi formando unha excelente biblioteca e arquivo documental de temas de Galicia, era unha persona vinculada ao proxecto Galaxia. Cando no ano 63 se crea a Fundación Penzol, a persoa, digamos, executiva, a persoa que exercía aquí en Vigo dentro do grupo Galaxia, era Francisco Fernández del Riego. Era natural que el fose o director. A Fundación Penzol é un dos grandes centros da documentación histórica da cultura galega do século XX e incluso máis atrás, non? Eu creo que os dous grandes depósitos da cultura galega son a Real Academia Galega e a Fundación Penzol. Este era o seu fogar. A min díxome que teño grabado que a él lle gustaría morrer con un puro nas mans e os pés na Penzol. Doei en vida e non leguei para despois de finado libros e cadros para que non se crevase unha traxectoria longa de servizo a Galicia. Quixen así chegar ao remate sendo fiel aos principios que inspiraron o decorrer da miña existencia. Esta é a súa biblioteca, era o seu patrimonio realmente. Aquí hai 30.000 volumes, por iso este era o seu fogar, porque o seu fogar eran os libros, non? El morreu sen unha propiedade, pero porque isto era o máis importante para el. De feito, tiña un piso en Praia América só dedicado a ter estes libros. El sempre foi unha persoa tamén moi vinculada co mundo artístico e de feito, bueno, gran parte pois da súa pinacoteca que el cedeu á cidade de Vigo é riquísima, hai moitos retratos del, pero tamén outras moitas obras que moitos pintores lle agasallaron ou que el mesmo mercou. De feito, podese facer unha extraordinaria exposición alrededor da cantidade de retratos de persoas moi relevantes nas que ela aparece. É moi coñecido un retrato que lle fixo Xulia Minguillón. Cando morre Domingo García Sabel, a Academia vive aí unha época tensa internamente, pero que propóñeno a él como presidente. Tiña 84 anos, Ninguén apostaba que fixese ningún cambio, porque con 80 anos pois pouco podes facer, e foi o Xoán 23 da Real Academia Galega, non? Fixe un traballo moi importante nese período, 4 anos, de 1997 ao 2001. Promover digitalización de fondos, a revisión de todos os estatutos, é dicir, unha chea de modificacións internas, os mandatos limitados, porque daquele eran mandatos vitalicios, non? Non, mira, cada 8 anos, 4 máis 4, e hai que, senón, irse para casa e deixar o sitio para outros. Esa idea de renovar a Academia tamén era moi importante nel. De narrativa escribe fundamentalmente O cego de Pumardedón, hai un contiño tamén para os contos de Castromil, pero bueno, O cego de Pumardedón, digamos, é a súa novela. Son unhas páxinas que beben moito da súa experiencia da guerra, bueno, daqueles anos tráxicos que tanto marcaron e que dos que ele certo que non gustaba de falar, pero que aí nese libro, nesa narrativa, retrata, non, eses anos. É certo que el non se consideraba un escritor, pero tiña esa noveliña. Del Riego é un home que escribiu moito. Del Riego é un gran divulgador. Claro, parece que a xente prefire ser creador e non divulgador. Pero, bueno, o divulgador tamén fai falta. Quen nos informa nos periódicos da época, trátese de periódicos de Buenos Aires, trátese de periódicos de Santiago ou de Vigo, quen nos informa a nós de certas cousas.
El pensa que comenzou a escribir no primeiro terzo do século XX, que é o gran momento no que a prensa se afianza como medio de masas. E el sabe velo perfectamente, que é o gran elemento divulgador do que unha cultura, e utilizou esa palabra para divulgar a cultura galega. Neste senso, en todo o seu traballo xornalístico, Paco del Riego ten sempre o pasado como parte da construción do presente. Por lo tanto, un dos xéneros xornalísticos que máis interesa e son dignos de estudo porque vai creando unha fórmula é a entrevista. É a entrevista comentada. As entradiñas que fai é como unha especie de guieiro de lectura. Se tú pasas da entradiña, xa estás sabendo por onde te tens que mover. Poderíase seguramente analizar, e está por analizar, porque claro, hai máis de 4.000 entradas en prensa de Paco del Riego e en diferentes órganos da diáspora, órganos políticos, prensa de información xeral, publicacións de todo o xénero, pregóns, artigos. O Premio Francisco Fernández del Riego de Xornalismo naceu no ano 2003, convocouse por primeira vez. Cando recibín o premio, claro, deu-mo el mesmo. Lembro que o enrubescín co que dixen, pero de maneira agradable. Acórdome que dixen algo así como: síntome neste momento moi privilexiada porque é como se chegase ao ceo, en lugar de abrirme a porta San Pedro como é o habitual, me abrise o propio Deus. E el botou as mans á cabeza e botou a rir. Eu tiña moita ilusión por presentarme a ese premio de xornalismo de opinión, daquela escribía moito artigo eu en prensa, pero sempre dixen que se o levaba, quería que ele estivese vivo. E finalmente, gañino, un ano foi no ano 2007, e grazas a Víctor Freixanes, artellamos un xantar con el no restaurante Mosquito en Vigo, que é un dos seus favoritos para comer a noso xantar favorito, tanto del como meu, que era a centola. Entón tivemos un día así, moi entrañable, con el, no que falamos de moitísimas cousas ao redor dunha centola. Del Riego xa no ámbito dos libros fai libros como, por exemplo, un libro do ano 55, A escolma da poesía contemporánea, que é dunha novidade nas letras galegas grande. E aí aprendemos a leer todos, os da miña xeración e os que veñen da xeración posterior. Eu aí leín a Lorca, eu aí lín a Otero Pedrallo. El fala na súa entrada da Academia Galega, cando empeza a falar das irmandades, dos románticos, fala da empresa, aqueles que cometeron a empresa restauradora de Galicia. Pois ela cometeu a empresa restauradora de Galicia a partir de todos os seus textos, porque el non hai figura que non abordase, pois dende Rosalía ata, bueno, despois claro, os seus coetanos, Otero Pedrallo, Álvaro Cunqueiro, todas as persoas, el retratounos a todos. Con don Paco, aparte do Cego de Pumardedón, eu quedome cos 2 libros de memorias que ten, porque claro, en primeiro lugar, non é habitual que haxa un libro de memorias. Hai libros de memorias, pero non é moi común. Pero que don Paco nos agasallara con 2 libros de memorias é realmente significativo. Ademais dos libros, a miña outra gran paixón foron as viaxes. Gorentábame descubrir en cada lugar, pegadas da súa historia, calcos da tradición escrita e oral. Hai, bueno, libros que son crónicas extraordinarias das súas experiencias viaxeiras. Hai un que a mí me gusta moito, que é un libro que publicou no ano 1994, que se chama Galicia, en edición Xerais. Hai un aquel como de innovación. É un libro de viaxes, pero é un libro no que tamén intervén parte da ficción, porque el crea un personaxe que é Ramón Sanfiz, pero que na realidade é el, é unha especie de alter ego. De feito, se se ve a edición originaria en Xerais, vense que as fotos que aparecen aí atribuídas a Ramón Sanfiz é el mesmo. Bueno, pois foi moi bonito, el era xa moi maior, el vivía na Alameda de Vigo. Entón, asomouse ao balcón, tirou unhas pombas desde a súa ventana e foi así todo moi agradable, moi bonito. Fino así o proceso en que contei a miña historia persoal.
a do tempo que me tocou vivir, do país dese tempo complexo e accidentado. Todo o escrito funo contando honesta, fielmente, segundo mo ia ofrecendo a automemoria.